Leva uns 9 anos en funcionamento dende que un grupo afeccionado ás carreiras populares decidiu crear unha escola. Trátase do Club de Atletismo Fontes do Sar, unha entidade que foi medrando ata contar agora mesmo con máis de 200 persoas de todas as idades. Temos un grupo de pre-atletismo, que é un pouco unha pequena gardería orientada ao atletismo, na que fan xogos, divírtense un poquinho facendo deporte, pero pasando ben. Os adestramentos comezan ás 6 da tarde no Estadio de San Lázaro, facendo turnos para que todos os grupos practiquen as diversas disciplinas do atletismo. E para que ninguén perda de facer deporte, o club está moi ben organizado. Temos unha profesora que lles axuda aos maiores, temos montado unha clase particular para que os maiores poidan facer os deberes que veñen do colegio de 6 a 7, e a 7 pasan xa o entrenamiento. Bueno, despois tamén temos unha guardería para que os pais poidan entrenar mentras que os cativos están atendidos aquí na escola. Unha das maiores satisfaccións deste club é ver como a xente que comeza nisto do atletismo se engancha, e para mostra o bo ambiente que se respira nos adestramentos entre os máis cativos. Vamos, corremos, hacemos progresión e a veces lanzamos peso ou hacemos salto de longitud. E a ti que é o que mellor se che dá? Lanzamiento de peso. Ya casi 3 años. E gustache? Sí, bastante. Estás enganchado aquí ao atletismo? Sí. A min se me dá ben salto de altura. Salto de altura? E ti canto tempo levas aquí? Eu non sei moi ben, entre 4 ou 3 anos. Estamos haciendo un circuito e agora vamos ao lanzamiento de peso. Apuntaste soa ou apuntaste con algunha amiga, con algún irmán? Soa. Ti soa? Sí. Bueno, e fixestes moitos amigos aquí? Sí, en 300 metros. E fixestes moitos amigos aquí no sí. Club? Sí. Quen son os teus amigos? A ver, están aquí? Sí. Este quen é? A ver. Yo, Alvarello. E por que te apuntaches ti? Porque iba a fútbol primeiro e despois me empezou a gustar moito o atletismo e me apunté. Mira, o teu amigo está che peinando aí, todo. Está che deixando. Porque primeiro fui a fútbol tamén e logo me gustou o atletismo. Despois tamén me gustou atletismo, pero dejé un año de fútbol e agora vou tamén a fútbol e atletismo. Faz un pouco de todo. Sí, porque me gustaba atletismo e pues vin con meu má para ver apuntarnos e vimos que aquí era un buen sitio e nos apuntamos aquí. E levas moito tempo? Un año. E vas a continuar, tes ganas de seguir? Sí. Algúns aínda agardan para poder participar nalgúnha proba, pero outros membros do club xa quentan motores de cara a que é para eles a gran cita do ano, a carreira pedestre popular, organizada polo grupo Correo Gallego e que se celebrará o domingo 28. Nos somos un club que, a verdad, participamos moitísimo. A pedestre para nós é unha cita, bueno, a cita máis importante do ano. Eu creo que é donde máis xente do club se xunta para correrla. Incluso temos a costumbre de terminar a pedestre e facer unha comida para celebrálo, o cocido de todos os anos. Entón, bueno, estamos aí preparando a tope, vamos. Aínda quedan uns días para adestrar e prepararse e, sobre todo, para vivir un día de festa polas rúas compostelás.